Bueno, empezamos polo parte médico. Sí, bueno, en principio están todos o 100%. Samu, que era o que viña arrastrando, bueno, unhas pequenas molestias nas últimas jornadas, ainda que xogou, entrenou toda a semana ben, en principio, dando adestramento de mañá, están todos aptos, non sendo Alberto, que como xa sabedes, pois tuvo unha cirusía o luns, a estimación máis ou menos é de 6 semanas, e Lorenzo que sigue, bueno, ten un esguince aí no cóbado e que un par de semanas vai a estar de baixa. Bueno, partido contra o segundo clasificado, obviamente queda moita liga, pasa que pasa, a liga non está acabada, pode estar máis ou menos aberta, pero non sei se das máis trascendencia que 3 puntos a este partido. Bueno, son 3 puntos que ainda non son definitivos, como ti ben dís, porque quedan todavía moitos partidos e unha marxe de puntos importante, pero sabendo o potencial do equipo que nos enfrentamos, sobre todo pois esa regularidade que teñen. Si é certo que sabemos que eles van a plantexar o partido como unha auténtica final, seguramente para eles ou eles o verán como que si consiguen gañar deixan o seu inmediato perseguidor a unha renta de puntos alta. Nos, pola outra banda, o que vamos a intentar é reducir esa seira de puntos para darlle emoción á Liga ata a última jornada. Decía Ximeno Figueira que, bueno, neste caso, cando un equipo que está arriba na clasificación, o seu traballo esta semana iba a ser mentalizar os xogadores de que non se confiaran, que normalmente o que ven por detrás é que está máis motivado. Crees que eso será, que o Compostela pode estar máis motivado por rival? Bueno, non sei se o Compostela vai estar máis motivado co rival ou non. Todos os que estamos aí temos unhas aspiracións e unhas ilusións moi altas. O que está claro é que nós estamos 100% confiados no camiño que temos que percorrer, nos pasos que vamos dando, vemos que estamos facendo as cousas ben e, bueno, sabemos que esta semana é moi importante para nós. Temos claro que despois do último partido na casa de deixar escapar 2 puntos, temos ese resquemor, temos esas gañas de recuperar eses puntos. Sabemos que a presa non vai ser fácil, porque o Bergantiños é un equipo moi veterano, que ten moita calidad, que ten xogadores máis que contrastados na categoría, que ti seas futbolísticamente, bueno, o que plantexes un partido, o que fagas as cousas durante os 90 ou 95 minutos que pode durar o partido mellor que eles, non che asegura conseguir os 3 puntos. Se viu na primeira volta e sobre todo, pois, bueno, que é un rival que chega moi vivo os últimos minutos de partido e que aí é onde está resolvendo os encontros, non? Creo que vamos a ter que ser un Compostela moi fiable na faceta defensiva e despois ser un Compostela que dé un paso adiante a nivel anímico, a nivel mental, a nivel de madurez, para ir xogando os distintos partidos que se van a ir dando ao longo dos 95 minutos. E por onde crees un poquinho que pode ser o punto débil do Bergantiños para meterlle mano? Bueno, pois eu creo que primeiro, futbolísticamente falando, estar mellor plantados no campo que eles, explotar as nosas virtudes, que bueno, xa todo o mundo sabe que nós somos un equipo que quere ter a pelota, que vive de ter o balón, que todo o que fai é por e para facerlle dano ao rival ca posesión de balón, e despois, pois, sobre todo o que che dicía antes, ser un equipo un poquinho máis intenso, un poquinho máis competitivo, un poquinho máis veterano, un poquinho máis, como dicilo, listo para nos momentos puntuais de partido sacar rédito do que facemos. Isto é, vai a ser un partido moi longo. Sabemos que, volvo a insistir, esas estadísticas, eles chegan ou ganan moitos partidos ou sacan puntos en moitos partidos nos últimos 10 minutos de encontro. Temos que ser capaces de vivir con eso, de competir con eso, porque, bueno, sabemos que vai a ser fundamental.